Descansado estaba na miña aldea ao servizo dun miñeiro, pero dixéronme que estaba aquí na cidade Fernando Alonso. Facíame moita ilusión velo en carne e óso, polo menos unha vez na vida. Pedille permiso ao patrón e aquí estou. Xa vin a Fernando Alonso e éche un home como os demais. Agora só me quedan 10 euros e por riba dóeme unha moa. Se dou os 10 euros pa que ma saquen, quedo sen comer e morro de fame. Se os gasto en xantar, seguirame doendo a moa. Que fago? Sonche ben desgraciadiño, ho. Menudo día, 10 euros. Oye tú, paleto, que nunca viste por ningún restaurante? Pois a verdade, moitos non teño visto, pero ademais con tanta variedade asegúrolles que non. Sería capaz de comerme todo. Bueno, pero eso serían varios días en diferentes comidas. Que din vostede? Que si sería capaz de comer todo lo del menú del día en una sola comida. Quen, eu? Pois, non sei, penso que comería os seis pratos e as tres sobremesas en menos de 30 minutos. Os seis pratos e as tres sobremesas en menos de 30 minutos. <laughs> Has oído? Dice que comería todo lo escrito en el cartel en menos de 30 minutos. Usted que opina, señor camarero? A min paréceme unha barbaridade. Va, axiña se espantan vostedes. Por que non facemos unha aposta? Que apostaría? Cartos non teño, mais estou tan seguro de gañar a aposta que deixaríame quitar unha moa se non son quen de comer todo o que está aí no menú. Aceptada, ya puedes contar con que te quedes sin muela. Iso xa o veremos. Parece que a cousa vai en serio. Esto se pone bueno. Menuda risa vamos a pasar. Podo comenzar? Sí, cuando quieras. Usted, camarero, háganos el favor de poniendo los platos a la mesa para que coma, porque yo con la risa no soy capaz. Podes comezar, amigo. Pois, ao ataque. A sopa de verduras, empanada, os callos, o yogur, caldo, tortilla, carne no caldeiro, flan. Ai, non podo máis. Doume por vencido. <laughs> Así que has perdido la apuesta. Sí. En ese caso, la muela ya sabes, ¿no? Que remedio? Perdín a aposta e debo cumprila. No perdamos tiempo. Voy a llamar al dentista para que te la saque. ¿Creías que te ibas a marchar tan campante? Pues estás equivocado, amigo. Aquí quien pierde paga. Doctora Pérez, ¿puede bajar un momento y traernos cenar? Tiene un cliente esperando. Xa vou. E as señoras, que xa está ben a broma, deixen marchar en paz. Non, non, iso sí que non. Perdín a aposta e teño que pagar. Lo oye usted, el paleta es honrado. Además, muela más, muela menos, ¿qué importa? Quen é o paciente? Son eu. Sente aquí. Para que é o tarugo ese que trae na man? Nada, esté tranquilo. Isto só é por se non fai efecto anestesia. Ah, ben, vai. A ver, abra a boca. Que moa é? Ah, ah. Pois mira que está ben agarrada condenada. Ímolo volver intentar. Sente de novo. Ah, ah. Doi moito. Un pouco, un pouco. Quere un pouco de anestesia? Non, non, parece que vai pasar. Bueno, pois xa está. Aquí a tes. Menudas raíces. Toma, se queres podes facerte un colgante ou un anel. Grazas. Ben, ata outra. Un momento. Oia, a min quen me paga o traballo? Diso encárganse esas dúas señoritas. Sí, nosotros le pagaremos. E a min, quen me paga todo o que se comeu? Diso señoritas que foron.